Bos días a todos, moitísimas grazas pola súa atención. Comparezo unha vez máis para dar conta da situación actual da evolución da pandemia na nosa comunidade autónoma e tamén, por suposto, das medidas que vamos a seguir implementando. A día de hoxe son 603 as persoas que permanecen hospitalizadas nos hospitais de Galicia, un 9,2% do total de contagiados. Son 101 os pacientes que aínda están nas unidades de cuidados intensivos, o que supón o 1,5% do total de contagiados, e hai 5.816 ciudadanos que están nos seus domicilios con distinta intensidade dos seus síntomas. Lamentablemente, registramos neste momento a 464 falecidos, 360 nos hospitais de Galicia e 104 nas residencias da terceira idade. Evidentemente, esta é a cifra que nos preocupa e esta é a cifra de familias que sufren e sufrirán para sempre a desaparición do seu ser querido. Estamos traballando para que non sigan este tipo de estatísticas, sin ninguna dúbida. Ese é o traballo diario de todos os profesionais sanitarios e de todos os profesionais sociosanitarios, e esta é a primeira preocupación de Galicia e, en consecuencia, a primeira preocupación do Goberno de Galicia. Neste momento hai unha serie de datos que, como ven sendo habitual, queremos compartir con todos vostedes. O número de test que estamos realizando xa ascenden a 74.000. 74.000 personas foron testadas con test diagnósticos para saber con exactitude si están infectadas ou, polo contrario, non o están ou non o estiveron. Desde o punto de vista dos datos, dentro do Sistema Nacional de Saúde, Galicia sigue comportándose con mellores datos sanitarios que a maioría das comunidades autónomas e que a media de España. A taxa de falecidos por contagiados é do 4,2%, xunto con Ceuta e Melilla somos os territorios con menos falecidos polo número de contagiados. O 4,2, como digo, España está no 10,4. E o número de falecidos pola porcentaxe de ingresados nos servicios sanitarios, volvemos a compartir xunto con Melilla, Asturias e Galicia os tres mellores datos, os tres menores datos dentro de toda deste drama. España está no 27,6% de falecidos tratados nos hospitais e Galicia está máis ou menos na metade, no 13,7%. Seguiremos traballando e isto é o que nos anima a seguir traballando contra a pandemia. E como ven sendo habitual, tamén damos a media de idade das persoas que faleceron en Galicia, está en 81,48 anos. Con estes datos, sabendo que o número de falecidos sigue sendo unha cifra moi importante e que seguimos tendo a persoas en UCI, por lo tanto, que seguimos tendo dificultades para parar en seco definitivamente esta pandemia, o certo verdade é que seguimos constatando a fase descendente, tanto do número de contagios como de pacientes nas unidades de cuidados intensivos, como con carácter xeral de número de hospitalizados. Os indicadores siguen a reflexar, como digo, unha melloría, se pode simplificar, na ocupación da unidade crítica, que é as unidades de cuidados intensivos. O número de pacientes en UCIs pasou de 178 no pico da pandemia a 101. Por tanto, unha disminución do 43% do número de ciudadanos, de pacientes que están neste momento nas UCIs na Comunidade Autónoma de Galicia. E hai un dato revelador. A día de hoxe hai menos pacientes por COVID nas unidades de cuidados intensivos que por outras causas sanitarias. Por conseguinte, non solamente doblegamos o incremento, estamos xa en fase descendente, sino que agora xa o número de pacientes que están nas UCIs por motivos cardiolóxicos, oncolóxicos, traumatolóxicos, etc., supera xa o número de pacientes que están pola infección pola pandemia
do COVID. Como saben, a vista da evolución a pasada semana, rebaixamos da fase 3 a fase 2 e a comparecencia de hoxe, ademais de dar conta cos datos que temos desde o punto de vista sanitario, a comparecencia de hoxe ten ademais dous obxectivos. Unha, falar do que seguimos facendo na sanidade pública, no que seguimos facendo hoxe, dos obxectivos dos próximos días, das próximas semanas, e tamén darlles conta de algunha medida económica que o Goberno acaba de autorizar. Como saben, nos reunimos todas as semanas coa Comisión dos Médicos e do Personal Sanitario que asesora o Goberno a través da Consellería de Sanidade, o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, coa necesidade de seguir adaptándonos á nova realidade que empezaremos a vivir según vayamos transcurrindo os días que aínda nos faltan do estado de alarma. Quero, antes de nada, agradecerlle a este Comité Clínico a súa dedicación, a súa profesionalidade e o seu acerto. Entre outras cousas, este Comité Clínico elaborou de forma récord, en días, un plan de contingencia contra a maior pandemia que sufrimos no mundo nas últimas décadas e, por suposto, a maior pandemia que sufrimos nunca en Galicia, polo menos nas últimas décadas. En segundo lugar, este Comité Clínico foi o que monitorizou o pico epidemiolóxico, o que estuvo dando datos de forma continuada e constante, con distintas fontes, con distintos modelos matemáticos, apoiado tamén por profesionais da matemática en Galicia, de profesionais da enxeñería. Este Comité Clínico foi o que fixo a previsión das medidas a adoptar nas unidades de cuidados intensivos, foi o que diseñou os circuitos COVID dentro das urxencias, dentro das plantas de medicina interna, de infecciosos, en definitiva, o que diseñou os circuitos tamén nos centros de saúde e foi o que planificou os hospitales de campaña que nos daban tanta seguridade no caso de que foran necesarios. E gracias a todo isto, o que fixeron este Comité Clínico e o que van a seguir facendo, gracias a todo isto, no Servicio Galego de Saúde, nos hospitais de Galicia e nos centros de saúde de Galicia, podemos dar resposta a todos os que pelearon pola súa vida con independencia da súa idade. E isto creo que é de agradecer e o Goberno o quere facer expresamente. Pois ben, quero dicirlles que lonxe de finalizar os traballos do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, esos traballos van a proseguir diariamente en as próximas semanas e nos próximos meses. Onte nos puxemos deberes que xa viñan traballándose nos últimos días, pero que queremos compartir coa ciudadanía. Hai tres grandes liñas de traballo desde o punto de vista sanitario nos próximos días e semanas. En primeiro lugar, resolver e acertar en que temos que facer cando xurdan novos rebrotes. Xa sexan rebrotes localizados e pequenos en número, como outros posibles rebrotes en outono. En segundo lugar, que faremos para recuperar a nova normalidade? A nova normalidade na sanidade pública. É dicir, que facemos para volver outra vez a actividade ordinaria no ámbito dos centros de saúde, no ámbito dos hospitais, nos bloques cirúrxicos, nas consultas, nas probas diagnósticas, que disminuíron a súa afluencia como consecuencia do confinamento da población e do propio tratamento da pandemia. E en terceiro lugar, como nos asesoran e como nos propoñen que volvamos á normalidade social e á normalidade económica con seguridade sanitaria. Estes son os tres obxectivos nos que xa se están a traballar no Comité Clínico, na Consellería de Sanidade e no propio Goberno da Xunta de Galicia. Certamente, a día de hoxe non dispoñemos de certezas de como vai evolucionar o virus, non temos fármacos definitivos para curar ese virus e a vacina eficaz aínda lle quedan moitos meses e varios semestres para poder conseguila. Pero o que sí temos é unha experiencia de como tratamos o momento de maior intensidade da pandemia e esa experiencia a temos que aproveitar. E por iso encargamos ao Comité de Expertos que vaya axustando cale o plan do Servicio Galego de Saúde ante rebrotes puntuais, localizados,
en determinadas zonas ou en determinados lugares de Galicia, e tamén un plan para actuar ante un posible rebrote máis generalizado, no seu caso, en outono ou en inverno. En segundo lugar, lle plantexamos a este comité clínico as pautas para a recuperación da actividade asistencial ordinaria. Hai unha menor frecuentación aos centros de saúde, menor frecuentación a urxencia hospitalaria, menor frecuentación aos bloques cirúrxicos como consecuencia da pandemia. Pero hai moita xente que temos que diagnosticar, hai moita xente que temos que seguir, hai moita xente que temos que intervir cirúrxicamente, que estaba previsto, moita xente que temos que tratar oncolóxicamente. En definitiva, o que temos é que evitar replicar un modelo sanitario que lamentablemente, polo menos durante algún tempo, é un modelo sanitario que pertence ao pasado. Os propios expertos nos propoñen 3 medidas. En primeiro lugar, incrementar as consultas telefónicas. Toda aquela medicina que se poda facer sin presencia física entre o médico e o paciente é a medicina do futuro. En segundo lugar, aumentar a teleasistencia desde o punto de vista de seguimento de constantes vitais de pacientes. O programa Telea está atendendo a 3.000 pacientes contagiados polo COVID. Este é o futuro, atender telemáticamente a través de teleasistencia e de medicina teleasistida os pacientes no futuro. E, en segundo lugar, traballar con menos aglomeracións nas salas de espera, nas salas de diagnóstico e nas salas de consulta. E para iso probablemente teñamos que ampliar o horario de atención nos centros de saúde e nos centros hospitalarios. Os expertos, os médicos, a enfermería así nos lo propoñen e pensamos que están no certo. É necesario esponxar os horarios tanto nos centros de saúde como nos hospitais, para que nas salas de espera non coincidan moitas persoas que, como consecuencia do distanciamento social obrigatorio, non poderían coexistir no número que ven sendo habitual nas xornadas de mañá. Estas son propostas absolutamente solventes e responsables do Comité Clínico que vamos a seguir elaborando e concretando e que o Goberno apoia. E, en tercer lugar, a terceira liña de traballo do comité é xestionar a volta á nova normalidade. Como dixen na última rolda de prensa despois da conferencia de presidentes o pasado domingo, temos que pensar nun calendario da desescalada, da nova normalidade. Un calendario orientativo, sin dúbida, pero os nosos veciños, os países europeos, dende o máis próximo Portugal, a fronteira con Francia, pero tamén os alemáns, os daneses, por suposto os países do norte de Europa, están xa algúns deles volvendo a actividade casi ordinaria. Por conseguinte, dixemos que a nova normalidade ten que buscar 3 obxectivos básicos. Primeiro, seguridade, é dicir, sanidade. Segundo, gradual. E terceiro, dinámica. É o que lle encargamos ao Comité Clínico é que nos diga como a nova normalidade podemos asegurar e podemos garantizar que o número de contagios non vai a ser exponencial en ningún caso e que si todos cumplimos a normativa que nos vamos a dar a nós mesmos, podemos volver ao traballo, volver á actividade económica, volver á actividade social con moitísimas garantías para volver outra vez a vida que coñecíamos. Non exactamente que coñecíamos con anterioridade, porque esa, mentras non haxa vacina ou tratamento eficaz, aínda quedan meses e semestres para conseguila, pero sí a esa nova normalidade que todos desexamos. Para iso, evidentemente, para recuperar a nova normalidade, queremos facelo, insisto, con todas as garantías sanitarias. Se non hai garantías sanitarias, non haberá nova normalidade. En primer lugar, seguimos esperando, lóxicamente, os plans do Goberno Central do mando único que dixo que aplicará para toda España. É o prudente e é o responsable. O responsable, se o mando único así o aboca, como ten abocado para sí, esa competencia exclusiva, é necesario coñecer cal é o plan do mando único. Pero, en segundo lugar, nos propoñemos poñernos en marcha para as medidas específicas en Galicia despois de coñecer o estudio epidemiolóxico que adiantamos e que o próximo xoves
comenzamos. 50.000 persoas serán testadas nesta primeira fase, que poden duplicarse ata 100.000 personas nas dúas oleadas de estudio epidemiolóxico que vamos a realizar en Galicia. A partir do próximo xoves, nos centros de saúde, empeza a enquisa sanitaria e esperamos ter resultados nos 8-10 días despois da súa finalización. E en terceiro lugar, precisamente, a opinión dos expertos, os que lle encargamos un documento para contar co primeiro avance da desescalada económica e social con seguridade sanitaria. Pedimos un primeiro avance baseado, en primeiro lugar, na experiencia de outros países da Unión Europea, países veciños, e en segundo lugar, coñecido o estudio epidemiolóxico que comenzamos o próximo xoves. Cando teñamos, pois, ese estudio epidemiolóxico, poderemos presentar a proposta sanitaria da desescalada económica e social que Galicia considera oportuna. Evidentemente, neste proceso influyen moitísimos aspectos. O aspecto psicolóxico, o aspecto emocional, o aspecto económico, o aspecto social, pero se algo temos claro é que os requisitos sanitarios son os que deben de orientar todo este procedimento. O primeiro é a seguridade sanitaria da desescalada, da volta á nova normalidade. E se isto o conseguimos, todo o demais virá despois. Para tomar esta decisión, o Comité Clínico se desdobla en dous tipos de traballos, en dous tipos de cometidos. No primeiro equipo, que forman maioritariamente as persoas que xa viñan traballando no momento do pico da pandemia, estarán conformados, lóxicamente, por os responsables de urxencias, de UCIs, de medicina preventiva, de medicina interna e de infecciosos. Ademais, por suposto, dos responsables de atención primaria e sempre microbioloxía. Agora, a estos responsables, onte engadimos especialistas no bloque cirúrxico dos hospitais. É dicir, en cirugía xeral, en oncoloxía, en digestivo, en uroloxía, en definitiva, persoas que agora van a empezar a incrementar a súa actividade para que todos xuntos estuden o plan de rebrote e, adicionalmente, o plan de incremento da actividade nos centros de saúde e nos hospitais. E o Comité Clínico forma un segundo grupo de persoal clínico especializado para plantexar a desescalada social e económica con garantías sanitarias. E aí reforzamos a atención primaria dunha forma moi importante. Os pacientes son dos médicos de familia e da enfermería comunitaria, e os pacientes volverán cada vez con maior intensidade aos centros de saúde, e os centros de saúde teñen que estar preparados con protocolos específicos e tamén con protocolos de comunicación a atención especializada hospitais. Reforzamos, pois, a atención primaria, tanto de medicina como de enfermería comunitaria, reforzamos a pediatría, incorporamos a xeriatría e tamén os epidemiólogos, e, por suposto, mantemos os profesionais de urxencias, do 061 e de medicina interna e tamén, por suposto, de microbioloxía. Nin que dicirte, digo que a atención primaria vai a xogar un papel cada vez máis relevante, e tamén lles avanzo que nesta planificación desta nova normalidade vai a ser fundamental os diagnósticos, e para eso a prevención e a epidemioloxía van a ser pezas clave para orientarnos. En esta liña, como xa viñemos trasladando, o Comité volveu a incidir nas medidas de seguridade. As medidas de protección. A primeira, a que nos temos que acostumar durante os próximos meses e semestres, o distanciamento social. 1,5 metros, 2 metros é a garantía de non ter contagios. 2 metros entre persoas é a mellor das proteccións posibles. A segunda, a hixiene continuada e constante de mans. E o terceiro, o uso de mascarillas en determinados lugares e contextos que concretemos. Quero facer especial fincapé na distancia social. De nada valen as mascarillas se non hai distancia social. E de nada vale ningún tipo de desescalada
ben plantexada, segura e planificada si nos relaxamos e abandonamos a distancia social de 1,5 metros, 2 metros entre dúas persoas. Seguiremos á espera, por suposto, das instruccións do Goberno para a proposta de mascarillas. Seguimos pensando que nun país, nunha nación como España, debe haber un único protocolo de utilización de mascarillas, pero tamén dixemos que, dado que en ese protocolo, polo menos de momento non existe, a Xunta de Galicia xa ten as súas recomendacións e esperamos de forma inmediata, unha vez que se vaya levantando o estado de alarma, poder ir implementando esas instruccións. Pero quero reiterar que de nada vale ter mascarillas, en primer lugar, se non as usamos ben. Para iso é necesario tomar conta das instruccións que estamos publicando e que seguiremos publicando con maior intensidade nos próximos días. Pero quero volver a reiterar: a volta á nova normalidade sí, pero a relaxación social non. Si hai unha relaxación social, non poderemos volver á situación económica e social da nova normalidade. E queremos dicirlo dunha forma moi clara. Esa é unha das conclusións básicas de todo o comité clínico, de todas as especialidades, de todos os profesionais de atención primaria e de hospitales que quero trasladarlles. E por último, tamén quero comunicarlles un asunto que nos parece importante. Efectivamente, levamos semanas pedindo ao mando único que axilice o pago das prestacións, que axilice o pago dos salarios das persoas que están sufrindo un ERTE, un expediente de regulación temporal de emprego. Hai máis de 200.000 traballadores en Galicia que están en situación de ERTE, de expediente de regulación temporal de emprego. Miles de familias que están sometidas a esta situación laboral necesitan cobrar as súas nóminas. Nos parece que eso hai que facelo de forma inmediata. Somos conscientes de que hai miles de familias en Galicia que non cobraron e somos conscientes de que é necesaria a liquidez. O Goberno, no día de onte, despois de unha reunión coas consellerías de Facenda, coas consellerías de Economía, Industria e Emprego, e despois de validar esta medida polo Comité de Expertos Económicos, tomou a decisión de diseñar un acordo coas entidades financeiras para que os traballadores podan solicitar un anticipo das súas prestacións de forma inmediata. A Xunta, en consecuencia, avalará 1.500 euros por traballador, cun tope mensual de 750 euros cada mes, de xeito que cada traballador que un mes non cobre ten dereito a un anticipo de 750 euros, e no caso de que tampouco cobre o segundo mes terá dereito a outro anticipo de 750 euros por un importe global de 1.500 euros. Estamos tratando, pois, de dar solución a un problema evidente. Temos 30.000 expedientes, xa o 90% de todos os expedientes están informados e tramitados pola Consellería. Estamos informando todos os expedientes nos prazos que nos marca o Goberno. O 90% do total están informados. O 10% restante vai en función do día en que se presenta ese expediente. Aínda se están presentando expedientes de regulación temporal de emprego nos días onte e antonte, etc., etc. Por lo tanto, nos o que vamos a intentar é, en primeiro lugar, cumplir taxativamente os prazos que o Goberno nos dá para informar e tramitar os ERTES e, adicionalmente, anticipar a nómina, polo menos 750 euros ao mes, para que un traballador poda aguantar durante ese mes. No caso de que leve 2 meses sin cobrar, outros 750 euros o segundo mes para facilitar a liquidez nas familias. Finalizo, evidentemente, que están sendo semanas dificilísimas. En primeiro lugar, para os que perderon os seus familiares. Sin dúbida tamén para todos, para os nenos que teñen unha expectativa de sair da casa o próximo luns, tamén para os adolescentes entre 14 e 17 anos, os cuales nos temos que dedicar e temos que mandar unha reflexión e unha mensaxe, espero que nos próximos días, porque podría ser a única parte de toda a poboación que quede confinada sine die, polo menos ata o día de maio,
pero o certo verdade é que estamos traballando en todos esos frentes, non nos esquecemos, espero que de ningún, e o que sí, volvo a agradecerlle o comportamento exemplar da ciudadanía galega. Esperemos que as administracións públicas estemos á altura dos cidadáns e, como sempre, coídense que o mellor que poden facer por vostedes mesmos, pola súa familia e por Galicia. Moitísimas grazas. Quedo a disposición dos medios de comunicación no caso de que haxa alguna pregunta. Sí, ya tenemos alguna pregunta. Radio Cadena Española dice que Pablo Casado le ha arrancado a Sánchez la creación de una comisión parlamentaria para negociar las medidas anticrisis y pregunta si aún se fía de que sus propuestas sean admitidas por el gobierno de Pablo Iglesias. Mire, creo que el presidente del gobierno tiene la oportunidad de encontrarse con el partido mayoritario en la oposición más responsable que ha habido en los últimos años. Ciertamente, nunca un presidente del gobierno ha tenido a un partido de la oposición, el principal partido de la oposición, tan dispuesto a dialogar y a construir. Y no porque lo digamos, sino porque lo hemos venido demostrando. Se ha demostrado pactando casi a ciegas, sin información previa, todos los estados de alarma que ha ido decretando el gobierno de la nación, viendo cómo sus socios parlamentarios o votaban en contra o se abstenían. Y por lo tanto, espero que el presidente del gobierno ponga de su parte para que podamos entre todos buscar respuestas a la multitud de problemas que tiene apilados España. Problemas sanitarios de todos conocidos, 20.000 muertos, y problemas económicos y sociales de una dimensión todavía desconocida. Todos los parámetros que estamos previendo que puedan producirse en el ámbito económico y social, estoy convencido que todos esos parámetros se quedan cortos, que la realidad económica y social de España es peor de la que en este momento nos podemos imaginar. Por consiguiente, si pone de su parte y no aprovecha la oportunidad de tener al primer partido de la oposición en una situación de responsabilidad y de compromiso con España, podemos ser medianamente optimistas. Y para eso yo espero que el gobierno cambie de postura en relación con el líder de la oposición y cambie de postura en relación con la información y la transparencia que está teniendo con el conjunto de las fuerzas políticas y de las administraciones públicas. Nos Diario van traballar en protocolos que aseguren que a tecnoloxía que se emprega na teleasistencia é segura e que a privacidade das pacientes non se verá vulnerada? As tecnoloxías sanitarias teñen que ser seguras dentro de todas as capacidades tecnolóxicas máximas que dé o sistema tecnolóxico actual, evidentemente. Haberá algúns diagnósticos que se necesite presencia física do paciente, sin dúbida, pero as patoloxías que se protocolizan para ser atendidas a través de telemedicina son patoloxías comúnmente admitidas polas sociedades científicas. ABC refírese a que falaba da importancia do diagnóstico e do número de PCRs que está a aumentar nas últimas xornadas e pregunta se ten previsto seguir incrementando o número de PCR na comunidade. A comunidade non fai ningún diagnóstico sin unha PCR que o atestigue. Nos abandonamos a posibilidade de utilizar os test do goberno central para facer diagnósticos, porque os test do goberno central non distinguían si unha persona estaba infectada ou estaba sana. O único que facían é decirnos cando unha persona tivera relación co virus, pero non distinguía si esa relación co virus estaba superada e en consecuencia inmunizado ou si esa relación co virus nos estaba infectada nese momento. Por tanto, desbotamos os test fáciles para centrarnos nos test seguros. E os test seguros son as PCRs normalmente complementadas con outras técnicas ou con outros test adicionais. E o número de PCRs que fixemos en Galicia superan os 71.000. Por lo tanto, nos vamos a seguir facendo PCR para facer o diagnóstico veraz e o diagnóstico máis aproximado e máis fiable posible
que, desde o punto de vista de microbiolóxico, está a disposición da sociedade científica non galega nin española, sino mundial. A resposta é que sí, vamos a seguir facendo PCRs para os diagnósticos fiables e non vamos a facer test que entendemos non garantizan ese diagnóstico definitivo. Tamén a respecto dos test, especificamente sobre o estudio epidemiolóxico que empeza o xoves, El Mundo pregunta si se podría concretar se se trata dun estudio serolóxico que detectará os anticorpos xerados, isto é, a inmunidade da poboación, ou só os contaxios. Nos vamos a, espero poder contestar desde o punto de vista técnico, o estudio que vamos a facer é un estudio cos test de anticorpos completos, que son os test que comprou o Goberno Central, que entendemos que vale para facer enquisas epidemiolóxicas, enquisas sanitarias, pero non para facer diagnósticos definitivos ou diagnósticos certos. E o que nos vai a decir esos test é que persoas estiveron en contacto co virus, xa sexan persoas que pasaron ese virus e están inmunizadas ou que teñen todavía unha fase aguda de virus e todavía non están inmunizadas. Por tanto, o que nos vai dar o estudio epidemiolóxico é a porcentaxe de población que tivo contacto co virus, xa se manteña enferma ou xa este inmunizada. Eso é o que buscamos co estudio epidemiolóxico, é dicir, que porcentaxe de población galega tivo contacto co virus e que porcentaxe de población galega non coñece o virus, non tuvo ningún contacto co virus e, polo tanto, non está inmunizada. 4 Televisión, no sé si estiman cuánto se tendría que ampliar el personal sanitario para el nuevo modelo sanitario y, por otra parte, si además de mascarillas, distancia social y lavado de manos, los gallegos nos tendremos que ir acostumbrando a las mamparas. Los gallegos, igual que los españoles, los alemanes, los portugueses, los franceses, los italianos, pues nos tenemos que ir acostumbrando a lo que ya se están acostumbrando en algunos países del este, que están pues volviendo a la normalidad. Ayer veíamos cómo los alemanes están entrando en las tiendas para comprar y cómo los alemanes en todas aquellas tiendas de menos de 800 metros están comprando ya con normalidad. Y están comprando con distanciamiento social en el momento de ir a la caja, están comprando con distanciamiento social en el momento de elegir el producto. En definitiva, están cumpliendo las exigencias occidentales y comúnmente admitidas por las sociedades científicas, que es el distanciamiento social en primer lugar, la higiene continuada y constante de manos y el uso de mascarillas en determinados lugares y en determinados contextos de forma generalizada. Por consiguiente, esto es a lo que nos tenemos que acostumbrar. Pero ayer veíamos en ciudades muy importantes alemanas, pues entrando las gentes a comprar y a utilizar pues las tiendas de proximidad y los comercios de su barrio o de otras proximidades. Esto es lo que los españoles vamos a tener que familiarizar. En los servicios de salud, en este momento, desde el punto de vista de los mostradores de admisión de pacientes o de cita previa, ya están con mamparas instaladas desde hace ya varias semanas y eso se ha venido para quedar, por lo menos durante meses o semestres. Las mamparas me da la sensación que van a ser un instrumento muy utilizado y muy socorrido, no solamente en los centros sanitarios, sino también en determinados establecimientos de restauración, en determinados establecimientos de grandes almacenes, mamparas translúcidas de metacrilato o de otros productos que permitan ver, que permitan escuchar, pero que tengan una seguridad desde el punto de vista de todos los riesgos respiratorios que tenemos que evitar. Hay otra que era una estimación del personal sanitario para el nuevo modelo. El nuevo modelo es desmasificar las salas de visita, las salas diagnósticas y las salas de espera de consultas y de lugares, centros de salud, en definitiva, de establecimientos sanitarios. Y por consiguiente no vamos a poder atender a tanta gente a la vez, vamos a tener que espaciar nuestros contactos y las visitas del médico con el paciente. Tenemos médicos suficientes, enfermería suficiente, con carácter general, pero si necesitamos, en algunos casos puntuales,
pues ampliar esa plantilla, inevitablemente tendremos que estudiarlos y plantearlos. Pero el distanciamiento social en las salas de visita, en las salas de consulta, en las salas de espera, es una de las propuestas que ha hecho el comité de expertos. Ellos mismos tienen dos objetivos. En primer lugar, proteger a los pacientes y protegerse a sí mismos. Y es que los profesionales son, en definitiva, potenciales pacientes, probablemente con un riesgo de contagio muy superior a un paciente que acude esporádicamente a visitar a un médico o a tener una consulta de enfermería. Por consiguiente, son los propios profesionales que se han de resguardar de los riesgos que conlleva el contagio y, por supuesto, también son los propios pacientes que se han de resguardar de ese riesgo por la proximidad entre ellos mismos en una sala de espera convencional donde podía haber 20, 30 o 40 pacientes esperando para 2 o 3 consultas de hospitales o varios pacientes para una consulta en un centro de salud. Pues ese espaciamiento social nos va a probablemente aconsejar un espaciamiento de los horarios de consulta y de pruebas diagnósticas en centros de salud y en hospitales públicos. Sobre isto, Faro de Vigo pregunta como vai ampliar os horarios co personal médico actual, se duplicarán a xornada, porque dixo en outras ocasións que non había médicos dispoñibles. O que é evidente que temos que buscar, insisto, estamos esbozando que sanidade do futuro queremos que se vai a implementar. Estamos diseñando como vamos a atender nos centros de saúde e nos hospitais. E son os propios médicos os que nos aconsellan facelo deste xeito. Insisto, para garantir a seguridade dos pacientes e a propia seguridade dos profesionais sanitarios. Se non podemos atender de forma simultánea, porque non podemos facer só turno de mañá, pois evidentemente teremos que ver que médicos atenden pola mañá e que médicos atenden pola tarde. Os pacientes son os mismos. Non se vai incrementar a presión asistencial ou a demanda asistencial con carácter xeral. Se pode incrementar se hai un brote, por suposto, pero os pacientes son os mismos. O que temos é que atender esos pacientes con distinta escalada horaria. E, por lo tanto, os profesionais sanitarios son os que xa tiñan os pacientes asignados. Como podemos facer? Pois citar a pacientes en distinta escalada horaria. Cando se poda facer turnos para esos pacientes, para esos médicos, o faremos, e cando non, pois teremos que ver se é necesario algún incremento de persoal. Pero, volvo a reiterar, estamos diseñando a sanidade do futuro, acabamos de poñer bases con 3 principios básicos: cantas máis consultas telefónicas mellor, cantas máis teleasistencias mellor, e espaciar as consultas e as probas, e, por lo tanto, ampliar os horarios de atención. Isto é o que nos plantexan os propios médicos, o propio personal de enfermería, e isto é o que trasladamos aos cidadáns, e entre todos construiremos unha nova forma de atender na sanidade pública, pero non en Galicia. Estou convencido que, aínda que os médicos galegos se estén anticipando, outros colegas médicos de outras comunidades autónomas e de outros países tamén o están pensando, e en algún país, supoño, o estarán implementando. El diario.es tamén se refire ao reforzo en atención primaria e indica que nos últimos anos ten habido folgas e protestas contra as decisións da Xunta sobre a mesma. Fai vostede autocrítica ao respecto da acción pasada do seu goberno en atención primaria? Eu fago autocrítica de todo aquilo que fixemos mal e me propoño mellorar todo aquilo que sexa mellorable. E tamén poño en valor que o Servicio Sanitario de Galicia ten unhos datos, desde o punto de vista epidemiolóxico, nesta pandemia, que son os datos menos malos de toda España. Por conseguinte, o importante aquí non é dar cada un a súa opinión, senón que os datos están para ver, e grazas ao personal sanitario, ao personal médico, ao personal de enfermería, o Servicio Galego de Saúde está dentro dos mellores servicios de saúde de Europa no tratamento da pandemia, polo menos ata a data de hoxe. La Voz de Galicia, ¿cuántos sanitarios están aislados por las mascarillas defectuosas y cuántos han dado ya positivo? Pois, efectivamente, nos sorprendeu moito o problema das mascarillas defectuosas. Foi moi duro ter que ver con exactitude de que estábamos a falar. E o certo verdade é que o que fixemos foi pois facer un test para comprobar cantos profesionais pois, en fin, se contaxiaron como consecuencia
de esas mascarillas. Temos que dicir que fixemos 3.055 tests aos profesionais que utilizaron esas mascarillas compradas polo Goberno Central, que posteriormente se notificou a todos os servicios de saúde pois as deficiencias das propias mascarillas desde o punto de vista de protección. Dos 3.055 que testamos, con 3.055 probas, hai 76 profesionais que deron positivo. Teño que decir tamén que a maioría son asintomáticos e están en aislamiento domiciliario. Eso non significa, espero que non, pero que poda haber risco de algunha complicación posterior. Pero o certo verdade é que das 3.055 probas de persoal que utilizou mascarillas defectuosas, hai 76 con test positivo, é dicir, con contagio, pero todos de momento ou están asintomáticos, a maior parte, ou en aislamento domiciliario, como plantexa o protocolo que temos que activar en todos os servicios de saúde cando dá un positivo, moito máis incluso se dá un profesional positivo. Si, Galicia Confidencial fala de que a oposición verte acusacións sobre privatizacións dos últimos anos e crear imperios xeriátricos, e indica que hai unhas semanas vostede dixo que haberá que reconsiderar o sistema de residencias actual tras a pandemia. Suporá isto que se remate con eses imperios xeriátricos e se aposte polo sistema público? Mire, a situación das residencias é unha situación común en toda Europa e é unha situación común en toda España. Por conseguinte, non creo que teñamos que plantexar neste momento tamén o cuestionamento de titularidade das residencias da terceira idade. O que temos que cuestionar é como se autorizan as residencias, que tipo de residencias debemos de autorizar, que configuración arquitectónica teñen que ter os edificios das residencias, que plantilla e que dotación de plantilla de forma directa ou indirecta ten que ser sanitaria. Eso é o que entendo que temos que cuestionar. E, en consecuencia, eso é o que, polo menos, Galicia, dende fai semanas, xa dixo que está estudando. Tamén me someto a consideración e a comparación do comportamento dos problemas que temos nas residencias en Galicia cos problemas que hai na residencia no conxunto de España. E volvo a reiterar que o mellor que podemos facer para facer un bo diagnóstico e, en consecuencia, un tratamento eficaz é coñecer os datos das persoas que resultaron falecidas ou contaxiadas no total de residencias de España. O Goberno ten esos datos. As comunidades autónomas trasladamos esos datos. E volvo a reiterar que necesitamos coñecer esos datos. En primeiro lugar, porque temos que rendir homenaxe e respeto aos falecidos. En segundo lugar, ás súas familias. E en terceiro lugar, para manter a credibilidade institucional de España. Estar ocultando datos de falecidos ou contaxiados nas residencias é algo que non podo compartir de ningún xeito. E por iso, dende que tivemos información, estamos dando información en tempo real de número de positivos, de número de falecidos en residencias, de número de falecidos en hospitais provintes de residencias, e así o vamos a seguir facendo. Cadena Ser pregunta se a Xunta enviou ao Goberno Central unha proposta de desescalada para Galicia e se é así, en que consiste? Acabo de referir que nós estamos traballando na desescalada, primeiro asunto. Segundo asunto, que mentras non teñamos finalizado o estudio epidemiolóxico non vamos a facer pública ningunha proposta de desescalada. E terceiro asunto, o Goberno Central é o único competente para autorizar a volta á nova normalidade, a desescalada, e iso quedou claro por parte do presidente do Goberno. O presidente do Goberno dixo que o único responsable e o único administración competente para autorizar a volta á normalidade é o Goberno Central. Tamén dixo que o Goberno Central fará un estudio epidemiolóxico e tamén dixo que a desescalada no Goberno Central estaba protagonizada polo Ministerio de Sanidade e pola Vicepresidencia cuarta do Goberno, e que se poría e que se pon en contacto coas comunidades para escoitar as comunidades. O que sí podo confirmar é que de momento non hai ningunha proposta de desescalada feita polo Goberno Central ás comunidades autónomas. Eso o podo confirmar.
Europa Press quere saber se vostede vai participar na Comisión de Comunidades Autónomas prevista para o vindeiro día 30 no Senado. Por suposto que se o presidente do goberno comparece, eu estaría moi gustoso en comparecer. Creo que sería oportuno que as 6 reunións que levamos feitas nas conferencias de presidentes e que despois damos conta os presidentes autonómicos, porque son reunións privadas, sin coñecemento dos profesionais sanitarios, dos profesionais do medio de comunicación. O lóxico sería poder ter unha conferencia de presidentes en directo na Cámara de Representación Territorial, que é o Senado. Por tanto, entendo que o presidente do goberno ten unha oportunidade para comparecer e eu estaría a disposición, por suposto, e sería un presidente que honraría moito poder representar a Galicia nesa comparecencia do presidente no Senado. Veremos a ver se o presidente comparece ou, polo contrario, non quere comparecer e delegar un ministro. Moi ben, pois moitísimas grazas.